E temos precisamente agora mesmo ao outro lado do fío telefónico ao adestrador do conxunto do Culleredo, en este caso un equipo que está a asinar un estupendo inicio de tempada. De feito, agora mesmo está situado na parte alta da clasificación, co-lidera a táboa con 10 puntos, empatado con Atlético Los Castros. Rafa Piñeiro, que tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Bueno, a verdade é que mellor imposible, non? De momento, o equipo aí está con esas victorias, tres e únicamente cedendo un empate en este inicio de competición e sobre todo con moi boas sensacións, non? Sí, a verdad que estamos contentos co resultados que estamos obtendo bueno, para eso estamos traballando e o equipo se está, pues, este ano tuvemos bastantes incorporacións e se está adaptando un pouco e está resultando todo bastante ben. Os entrenamentos están sendo ben, estamos nunha dinámica positiva e a ver se seguimos con esta ola de dinámica boa e cousas positivas, que é máis fácil traballar e realizar o que entrenamos Claro, por imagino semana. que haberá que aproveitar agora este bo momento de forma, sumar cantos máis puntos mellor porque a liga é moi longa. Sí, sí, máis este é unha liga de rachas, vivímolo, bueno, o ano pasado estaba de segundo entrenador e vivímolo, empezamos pois ao contrario, non? Empezamos cunha racha mala e depois pois fomos obtendo unha racha de 4 resultados seguidos ganando, depois houve unha racha de 6 partidos seguidos sen perder, e foi o que nos levou pois a facer eses 40 puntos que o ano pasado nos permiteu estar cómodos, non sufrir a final e estar na mitad da tabla tranquilos. Bueno, de momento, en estas 4 xornadas disputadas, como dicía eu antes, xa 3 victorias e únicamente ese empate cedido en casa, lembro, contra Na o semana Liceo de pasada, Monelos, sí. non? Sí. Como foi Sí, ese partido? sí, bueno, un partido no que na primeira parte generamos bastantes ocasións a través do noso modelo, do que é o xogar con balón e generar a través deso, e sí que estuvimos xogando en campo contrario, cada vez que girábamos o xogo de lado a lado, eles sufrían moito no que no giro de xogos, centro remate, e sí que é verdade que podemos ir ao descanso un pouco máis abultado, e pois nun error que temos nós en salida, dun pase filtrado no noso porteiro nos fan un empate e conseguimos marcar ese 2-1 antes do descanso. E pois na segunda parte eu transmito que hai que seguir ca mesma idea e bueno, collemos un pouco confiados, digamos, e bueno, son errores que veñen así ao principio e esperemos que non se repitan. Non nos podemos confiar con un 2-1 e ao final pois caenos o empate, estábamos jugando moito no noso campo, non era moi difícil filtrar pases dentro, empezamos como a frustrar un pouco e bueno, nos marcan o 2-2 a falta de 10 minutos e pois non podemos fomos un pouco máis ao ataque, pero non nos dou pa ganar. Bueno, aínda así, salvouse un punto, sobre todo Sí, sí, sí. esta fin de semana, para esquencer canto antes ese pequeno traspés, victoria ante un veciño en un derbi. Sí, sí, é verdade que, bueno, este que era un partido bastante complicado. De feito, bueno, se che dixen antes que o noso modelo é propoñer a través de ter a pelota e desde atrás iniciar, pero o Carrizo é un campo especial e sabía que non iba a estar para xogar, entonces por semana estamos traballando pois outras alternativas, como buscar xogar un pouco máis alexados da nosa portería, non asumir riesgos, generar a través de pois, golpeos ou buscar ao punta, descargar e bueno, abrir banda, centro remate. De feito, os dous primeiros goles veñen así e bueno, tamén se nos pon moi de cara, marcamos gol xa no minuto, creo que un 2 de partido, marca Nils, e, bueno, despois marca Ger un gol que rematamos de primeira, e la colla de cabeza de segunda, e despois marcamos xa moi pronto o terceiro, e despois é verdade que sí que generamos máis, pero non conseguimos marcar, eles tamén estaban golpeando, solo que na segunda parte optaron un pouco máis por xogar a pelota, e aí sí que podemos generar a través da presión, porque era moi complicado xogar nese campo por abaixo, e, bueno, a través da nosa presión e errores deles en salida, pois sí que generamos tres ocasións, fallamos dúas moi claras, unha de Brais e outra de Raúl, que ainda mesmo eles, joder, se metéramos e tal, pois podía ser o resultado un pouco máis abultado, pero sí que nos encontramos ben adaptándonos a ese xogo. A verdade é que os chavales pois entenderon a perfección o que había que facer, entenderon o que nos requería ese escenario e o representaron moi ben, moi ben, estuveron á altura. Despois atrás concedemos cero, creo que foi a nivel defensivo xunto co partido das Asuras do milloriño.
Bueno, a verdade é que sí, moito mérito gañar en un campo tan complicado como é o É Carrizo, complicado, sí, é ademais é un complicado. equipo que o coñece moi ben, e bueno, sentou ben xogar pola mañá. Sí, mas é un equipo que creo que non, o ano pasado, bueno, eu levo no Colleredo do ano pasado, non lle ganamos ningún partido, outro día en Tarrío na Copa Colleredo nos empatan 2-2, é un rival que sempre nos, a ver, ten as súas armas, nós sabíamos que, bueno, que o seu punta fuerte é moi difícil ganarlle duelos, e pois sabemos que ten un extremo bastante rápido e habilidoso, moi determinante, entonces xa falamos de estar pendiente deso, e se éramos capaces de tapar esos dous xogadores, pois éramos capaces de ganar esas segundas xogadas, pois íbamos a poder levarnos o partido ou teas para levalo. E bueno, xa pensando, imagino, na seguinte xornada que de novo vai a ser en casa, en Tarrío, a visita do Sporting Ciudad, que está agora mesmo aí na zona media. Sí, entendo que será un equipo que ano pasado creo que sufreu un pouco, a verdade que recordo os partidos contra eles non amosaban moito nivel, pero bueno, creo que este ano están xogando moito mellor, teñen unha mellor proposta e non sei se se esforzaron ou non, a verdade que non preguntei moito, eu son destes entrenadores que traballan máis co propio equipo que a mirar ao rival, pero sí que teño entendido que bueno, que propoñen máis, que teñen máis amenaza, e seguro que vai ser un partido, espero un partido igualado e jodido de ganar, claro. Pues a ver si hay sorte, a ver si, sobre todo en casa, se poden quedar os 3 puntos aí en Tarrío e pode seguir máis semanas, cantas máis mellor aí o conxunto cullerdense ao frente da clasificación. Sí, ojalá. Pois Rafa Piñeiro, técnico do Culleredo nesta tempada, e sobre todo pois agora mesmo aí arriba, situado con 10 puntos na parte alta, na parte privilexiada da clasificación, que dure. Falamos máis adiante a ver como se desenvolve esta tempada. A ver se cando volvemos a falar estamos nunha situación similar. Pois esperemos que así sexa. Moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. Gracias a vosotros. Un saludo. Venga, chao.